Que é o punto número 6, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a adopción de un acordo sobre a solidaridade e apoio á colaboración e impulso a favor da Guarda e Custodia Compartida. Ten a palabra a señora conselleira de Educación. Buenas noches a todos. Voy a pasar ya a la lectura da moción. Para a adopción dun acordo municipal de solidaridade, apoio, colaboración e impulso a favor de la guardia y custodia compartida. La igualdad real y efectiva entre hombres y mujeres en todos los ámbitos de la vida es una constante en los países democráticos y un objetivo primordial en la construcción de una sociedad más justa e igualitaria. Igualmente, la Convención sobre los Derechos del Niño, proclamada por la Asamblea General de Naciones Unidas el 20 de noviembre de 1989 y ratificada por el Reino de España el 30 de noviembre de 1990, obliga a los Estados a respetar el derecho de los niños a mantener relaciones personales y contacto directo con ambos progenitores de modo regular. En la actualidad, miles de ciudadanos españoles, incluidos también miles de niños y niñas, se ven afectados por graves problemas tras la separación o divorcio de la pareja. Según el Instituto de Política Familiar, hoy se celebran en España dos divorcios por cada tres matrimonios, y se estima que casi la mitad de los matrimonios que se contraen acaban antes o después en divorcio. Esto quiere decir que la masa de población afectada es enorme. Sin embargo, las leyes que regulan las rupturas matrimoniales están anticuadas y es necesario reformarlas, pues producen graves perjuicios, sobre todo en los menores, a los que no se les garantiza su derecho más elemental de continuar conviviendo con sus dos padres de manera igualitaria y alterna, convirtiéndoles a menudo en instrumento de arma arrojadiza o en moneda de cambio para obtener considerables beneficios materiales en el proceso de divorcio. Estas leyes son normas de un pasado ya lejano, que no tienen en cuenta la transformación de la sociedad española, en la que la mujer ha logrado incorporarse con fuerza al mercado laboral y, por tanto, está en condiciones de mantener su autonomía. Por su parte, los varones han adoptado un papel activo en la crianza de los hijos, se implican en sus cuidados desde el nacimiento y se preocupan por su educación, su bienestar y su futuro. En contra de esa evolución social, las normas relacionadas con el divorcio imponen a la mujer la especialización en la crianza de los hijos y, en consecuencia, son normas que entran en contradicción con las políticas de igualdad y progreso que pretenden fomentar y consolidar el desarrollo profesional de la mujer. En la actualidad, el índice de contenciosidad en la resolución de las disoluciones matrimoniales se sitúa en el 41%. Además, el actual modelo de divorcio impone en el 92% de los casos que los hijos queden a cargo de un solo progenitor, mientras el otro pasa a tener, a menudo de modo impuesto, un papel secundario y sin relevancia alguna, lo que con el tiempo en la mayoría de los casos trae consigo la desaparición de ese referente en la vida del menor. La pérdida injustificada de uno de los padres supone un drama para cualquier niño, drama que acaba produciendo desequilibrios emocionales que arrastrará en su adolescencia y en la vida adulta. Las consecuencias de este sistema adversarial de ganadores y perdedores, lejos de garantizar el ejercicio de los derechos y deberes, incentivan el conflicto en la vida de sus hijos y dificultando enormemente la posibilidad de que el divorcio pueda significar una oportunidad real para rehacer la vida de los adultos y al mismo tiempo normalizar y armonizar la vida de los menores con sus dos padres. Atendiendo a criterios de derechos de los niños, así como de igualdad y corresponsabilidad de los progenitores, son numerosos los países que han introducido la guardia y custodia compartida o responsabilidad parental compartida. Tal es el ejemplo de Alemania, Austria, Australia, Bélgica, Canadá, Dinamarca, Inglaterra, Italia, Portugal, Suecia, Argentina, Brasil, Colombia, etc. Por otra parte, y como demuestran las encuestas de opinión publicadas recientemente, así como las iniciativas legisladas aprobadas en diversos ayuntamientos, parlamentos autonómicos, diputaciones, juntas generales y Senado, la sociedad actual acepta y se posiciona mayoritaria y claramente a favor de la guardia y custodia compartida, aun a falta de acuerdo entre los padres. Acuerdo. Esta corporación municipal, siempre en su obligación de velar por el mejor interés de los menores y por reivindicar y defender los derechos civiles de los ciudadanos adultos y niños donde son vulnerados, acuerda instar a las Cortes Generales para que aborden las modificaciones legales pertinentes en el Código Civil, de manera que figure la guardia y custodia compartida como un derecho del menor, que sea posible otorgar de modo general aun en defecto de acuerdo de los padres. Intervencións? María. Boas noites a todos e todas. No BNG consideramos tamén que despois de unha separación a garda e custodia compartida pola nai e o pai pois sería o ideal para o interese das menores e dos menores, pero sempre cando exista un acordo entre as dúas partes. É importante saber que actualmente a lei xa contempla no artigo 92.5 do Código Civil a posibilidade de acordar o exercicio compartido da garda e custodia dos fillos e das fillas cando o soliciten os proxenitores ou cheguen a ese acordo durante o procedimento. Non só isto, ademais, o xuíz ou xuíza pode decidir esta custodia compartida, aínda que este solicitado por só unha das partes, sempre cando teña informe favorable do Ministerio Fiscal e sempre cando, evidentemente, que o xuíz ou xuíza entenda que dese xeito é como mellor se protexe o interese superior, evidentemente, do menor ou da menor. Que significa custodia compartida? Significa repartir o tempo a un 50%, é dicir, que este a metade do tempo coa nai e a metade do tempo co pai. Isto na práctica como se leva a cabo? Pois de dúas maneiras. Unha, ou que o menor, a menor, permaneza no domicilio familiar, que sexa o pai e a nai os que vayan alternando a estancia con eles, ou o que soe ocorrer habitualmente é que cada un, o pai e a nai, teñan un domicilio habitual, que sexa o neno ou a nena a que vai cambiando de domicilio, pois cada día, cada semana, cada mes ou cada ano, como así decidan. Evidentemente, un réxime destas características pois require que o pai e a nai vivan en lugares próximos, evidentemente, para que o menor poida acudir ao colexio, manter as súas actividades e as súas relacións persoais. E o pai e a nai, ademais, evidentemente, deben intercambiarse pois puntos de vistas para unificar pautas de conducta, é dicir, debe haber, entendemos, un bo entendemento entre eles. Nesta moción que presentan hoxe, proponse un modelo que entraría en vigor cando non hai entendemento entre os pais. O xuíz ou xuíza adoptaría un réxime de custodia compartida só coa solicitude do pai ou da nai, sen acordo previo de ambos. Cito textualmente, perdón, outorgar a garda e custodia compartida de modo xeral, aínda en defecto de acordo entre as partes. Consideramos que o cambio que se propón é contrario á filosofía da custodia compartida, onde ten que haber compromiso polas dúas partes de aceptar as responsabilidades que dependen deste tipo de réxime de custodia, deixando as discrepancias á marxe para que prevaleza sempre o interese da menor, que é a quen hai que defender. Parécenos que esta imposición, no momento de máis conflicto, eleva o perigo de desestabilizar emocionalmente aos menores e ás menores, e que se debe máis a intereses dos adultos que a intereses dos nenos e das nenas. Polo que acabo de expoñer, votaremos en contra, xa que creemos que de non haber acordo para que se comparta a custodia, se debe valorar en cada caso o grado de corresponsabilidade exercido por cada proxenitor durante a vida en parella, como se produce a ruptura e os vínculos emotivos do neno co pai e da nai á hora de establecer o réxime de custodia. Máis intervencións? Dende o Partido Socialista non imos apoiar tampouco esta moción porque consideramos que non contempla todas as casuísticas posibles. Consideramos que para establecer a custodia compartida sí que ten que haber un acordo de partes. Consideramos tamén que ademais unha custodia compartida por imposición xudicial en ningún caso favorece a igualdade entre homes e mulleres. A igualdade entre homes e mulleres favorécese con outro tipo de medidas, como cumprindo a paridade, por exemplo. Esta moción non contempla casuísticas como a violencia de xénero, que aí habría que analizar en que situación quedaría. Polo tanto, dende o meu punto de vista, solo para preservar o interés do menor ten que haber un acordo de partes. E, ademais, creo que se trata dun tema demasiado complexo que, se non teño mal entendido, hai unha ponencia no Senado ahora mismo no que se está valorando este asunto. Entón penso que toca aos diputados e senadores, que pa iso cobran o que cobran, ocuparse destes temas, e nós temos que ocuparnos de outros temas máis importantes para os veciños de Moaña. Iso é o que considero. Máis intervencións? Vale. Esta é unha moción que presentamos, posto que son unhas datas nas que, por desgracia, moitas familias miran como xa dixen, moneda de cambio aos rapaces. Tería que ser as dúas partes as que tomaran decisións na vida dos rapaces, aunque estemos separados. No meu caso non estou separada. Pero bueno, actualmente hai sentencias na que os pais non son os que levan os nenos cada 15 días, senón que son os pais os que salen das casas. Os nenos son os que sempre quedan nas casas. Penso que hai por lo menos xa 4 casos coñecidos, que son os nenos os que quedan nas casas e son os pais os que levan. No tema de violencia de xénero, Unha persoa de violencia de xénero non pode optar á custodia, depende do grado da violencia. Do grado da violencia. Sí. Como vos dicides, sí, faise informes para mirar en que situación se levaron a cabo os temas de violencia. Non lle podes negar a nadie a custodia do seu fillo. Hai informes de servizos sociais, de menores e do xuiz. Nada. Algunha intervención? Pasamos entonces á votación. Votos a favor da moción? 8 a favor. Votos en contra? 8 votos en contra. Procedemos á siguiente votación. A ver, Votos a favor. Votos a favor. 8 a favor. Votos en contra. Votos en contra. Votos en contra. Sai por voto de calidade do alcalde. Sí, es 8. Queda aprobado.